Ides escoitar fragmentos de Homenaxe a Castelao. Os vellos non deben de namorarse. Serial radiofónico que poderá escoitarse a partir do luns 24 de novembro. Todos os días, ás 9 da mañá, ás 11 e ás 3 da tarde en Radio Fene. Podédelo buscar tamén polo título de Matar as horas de nostalxia, podcast Castelao, na páxina de Radio Fusión, Radio a Carta. Miñas donas e meus señores, axiña van escoitar unha radionovela en 16 capítulos, producida por Radio Fusión, que contará para esta ocasión cun equipo técnico e artístico de cerca de 20 persoas. Un bo número, 20 persoas, e máis eu, que non son exactamente persoa. Son a morte. Unha personaxe máis desta obra. E de todas as obras. Estarei para contarlles o que está máis aló da vista e do oído, o que vostedes, seres vivos e mortais, non poden ver nin oír. E tamén o que non podedes ver polo simple feito de que isto é radio. Saúdos, polo tanto, dende o outro lado do micro, e dende aquí, dende o outro lado do micro, ao outro lado do espello. Co meu rostro cuberto coa máscara que xa imaxinarán. Debo dicirlles antes de nada que esta radionovela vai recrear a obra de teatro Os vellos non deben de namorarse, creada por Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao. A partir de agora e para sempre, sempre en Galiza, sempre en galego, simplemente Castelao, o noso Castelao, poliédrico Castelao. 2025 ten sido recoñecido como Ano Castelao en celebración do 75 aniversario do pasamento de Castelao. Seguramente unha das figuras máis representativas da nosa sociedade e que ademais o é en moitos aspectos. Porque Castelao é unha figura poliédrica que vai máis aló do debuxante, do narrador, do ensaísta, do activista político e criador de doutrina. É unha figura que cómpre redescubrir e poñer en valor. Neste festival de podcast organizado por emisoras municipais galegas, queremos presentarvos este traballo que é unha homenaxe a Castelao, a retransmisión radiofónica da peza de teatro Os vellos non deben de enamorarse, que el escribiu a primeira parte en Pontevedra no ano 31, proseguiu en Barcelona uns anos máis tarde e logo xa en Nova York rematou esta peza. Aí es donde el escribe esa frase de que escribe para matar as horas de nostalxia. Eu son Eugenia San Martín, a directora e montadora desta serie, e quero presentar a xente que fixo este traballo comigo. Aquí, os que están físicamente. Rogelio Arias Antón Cortizas, Mariola Hermida, Carme Romero, Elga Méndez, o Dolusco Fusco e Vicky Sas. E os que non están hoxe con nós, pero xa sempre no corazón e nas ondas e sempre en Galiza, que son Ángel Simón, Sonia Parra, Manolo Bacallao e Ana Santiago. Ana Santiago en realidad está aquí con nós, pero non se vai sentar hoxe na mesa, porque é unha muller que fai moitísimas cousas e as fai todas ben. <laughs> E a escoitáchedes aí en diferido e ides escoitala logo no papel que fixo maravilloso. Bueno, foi unha delicia poder levar a cabo este serial radiofónico, pois poñemos nas ondas a única peza teatral que saíu da man de Castelao e que para o meu xeito de ver, como todas as súas obras, tamén é magnífica no seu. Agardo que o que nós fixemos sexa tamén unha delicia para os oíntes. O guión é de Antonio Tizón, que tamén está aquí con nós, cun home con que comparto un montón de proxectos. Este é o noso sexto serial xuntos. Os outros son as súas 5 novelas feitas podcast de ficción. Se ledes o texto dos vellos non deben de enamorarse de Castelao e o comparades co que ides escoitar ao longo do serial, Pois ben podedes ver a man do guionista. A morte transfórmase no personaxe narrador para que os ollos que non ven poidan ver. Eu tamén colaborei con algúns parlamentos da morte dende a función de directora e hai unha banda sonora orixinal composta para todo este serial que é de Antón Ramos, que tamén puidéchedes escoitar. Ademais, quero agradecer ao persoal da radio, para isto sí que me poño de pé, para outros son radio. Ao persoal da radio que estivo aí sempre pois para que poidamos gravar os diálogos. Tamén quero agradecer moito, moitísimo, infinito ao Centro Cívico de Canido, que sempre nos acolle como un fogar para ensaiar este e outros seriais. E, como non, as persoas que participades nos podcasts. Porque é un traballo ben bonito que disfruto moito, pois dá gusto contar con xente como a vos. E, como non, aos donos das orellas que os desfrutan. Hai outras músicas no podcast que non foron feitas ad hoc, e logo, ademais desas, hai outras a maiores que están propostas no que é a peza de Castelao. Esta canción de Lela, e logo está a Muiñeira de Pandeiros e Coro, que foron compostas por min, e as cancións que cantan Pimpinela e o Mozo, que foron compostas polos intérpretes Ángel Simón e Carmen Romero, que son divinas. Bueno, pois desde esta contentura que teño, porque teño moita, vou volverme a esconder detrás da miña pantalla. Cóntovos que ides escoitar fragmentos de algunhas escenas, algunhas cos intérpretes aquí e outras cos intérpretes gravados. O que agardamos é nós pasar un rato estupendo e vos que tamén pasedes un rato estupendo e vos dea moita, moita gana de escoitar esta serie de radio, vale? Estades preparados vos? Sí? Sí. Ben, entón, pois comezamos. Este condenado don Saturio estame engaiolando e se non me defendo. Se non te defendes, que? Se non te defendes, métoche nesta casa para mandares en min e conto acabado. Ai, sí. E as súas irmás? Quen as oiría? Miñas irmás son tres santiñas. Sí, sí, pero son tres. Serían como tres nais. Ou coma tres sogras. Voume. Agarda un bocadiño, agarda, a ver se nos entendemos hoxe. Non podo, que xa é hora de darlle o xarope a meu pai. Agarda un bocadiño. Non podo, Saturio. Xa ve que lle retirei o don. E iso algo proba. Falaremos outro día, sí? Cando? Cando veña por máis xarope para o meu pai. Ai, que tarde. Canto máis tarde, máis ilusión. Abur, Saturio. Abur, entón, Leliña. Ela ten un celme no falar. E que corpo, que corpo. Queridos oíntes, lembran que Saturio tiña tres irmás? Pois aquí veñen, coma tres ánimas do purgatorio, ben emburulladas en roupa negra. Quédache o café enriba da mesa, eh? Xa, xa. Non te esquezas de apagar esa luz, eh? Xa, xa. Cando veña Ramona, dille que imos á novena, eh? Xa, xa. Non. Non deixes entrar o gato na cociña, eh? Xa, xa, xa. A conversa é moi divertida, pero eu teño que deixalas. A carabina chama por min. Ímonos logo e deixemos a estas boas pezas a rexouvaren de nós. Teñen moita gana de leria. Ai, de ti sempre dixemos o que merecías. E do teu carabineiro non se diga. Farruco Rodríguez, para servilas. De cá outra vez, queridiñas. Ide pola sombra e de cá outra. E alá van, Lela e o seu galán marchan emparellados polas rúas do Fondo. Que gañas de casar teñen algunhas. Ai, onde foi poñer os ollos esta toliña? Mais lle valera quedar solteira. Ei, homiño! Quen me chama? Por aí din que vostede adiviña quen vai morrer. Todos cantos viven están condenados á morte. Non lle pareza mal. É que cando aparece vostede, sempre morre algún veciño. Se a xente dá en dicir que vostede é un agoiro, poden apedralo. E xa non as escoitei máis. Cheguei ao lugar do deceso non natural xustiño de tempo. Alí estaba o boticario. Morto xa e derrubado nun sofá. As miñas primeiras palabras estaban de máis, como todas as que se din neses casos. Xa estou aquí. Chegaches tarde. Porque xa sabía que non me necesitabas. Hipócrita. Calquera diría que non fuches ti. Este é sempre un momento importante para o que eu levo comigo, así que sentei con tranquilidade nun brazo do sofá, aos pés do corpo estarricado. E falei con calma. Saturio, eu dinche un bo consello, e ti seguíchelo, porque te conviña. Sería mellor que moderas antes de namorarme de Lela. Non te queixes, aviseite a tempo. Díxenche que os vellos non deben de namorarse e ti non me fixeches caso. Xa era tarde. Por que non me avisaches a tempo cando non estaba namorado? Eu non vou onde non me chaman. E chamei eu por ti. Chamaches. Todos chaman por min cando se namoran e perden o xuízo. Lela queríame. Xa se ve que aínda non se che arrefriou o corpo. Lela enganábate, parvo. Entón fixen ben en matarme. Fixeches. E non te queixes porque morriches sen dor. Grazas á túa ciencia de boticario e ao meu consello. Custoume moito deixar as miñas irmás. Queríaslle máis a Lela. Quería. O peor é que ela non mo vai agradecer porque non sabe que me matei por ela. Aínda que o soubese... Pensas que é tan ruín? Penso. Entón, por que me matei? Por namorarte de vello. Puideches namorarte de mozo. Por que non o fixeches? Por non abandonar as miñas irmás. E aínda así abandoneinas. Pero xa son vellas e déixolles a botica. Sen o boticario. Logo estarán comigo. Diso ocupareime eu. Descoida. Agradézocho. Estás pesaroso do que fixeches? Eu non che podo responder. Pregúntallo á miña alma. Marchou cavilosa. Antes era ben leda. Cando a tiña dentro do corpo, antes de namorarme. Xa empezo a refriarme e perdo a memoria de certas cousas. Axiña ficarás en paz. Déixote, que teño moito que facer. Vaite logo. Adeus, Saturio. Queridos oíntes, agora veñan comigo aos meus dominios. Só coa imaxinación, polo momento. Imaxinen o cemiterio da vila. A tarde nubrada e o pranto das irmás de Saturio. Alá se vai o noso capitán, o capitán do noso navío. Alá se vai o noso letreiro, A gala das nosas romarías. Alá se vai o noso patriarca, o santo das nosas devocións. Ai, Xaturio, Xaturio, Xaturio. E levas música, porque morriches solteiro. E levas música, porque morriches solteiro. E levas música porque tamén ti eras músico. Ai, Xaturio, Xaturio, Xaturio. Dille a morte que nos veña a buscar, compañeiro dos nosos días. Dille a terra que nos veña a comer, almiña de Deus. Velaí vai o noso amor verdadeiro. Adeus para sempre. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Agora imos a escoitar algún fragmento tamén do Lance 2, onde o vello protagonista é don Ramón, un fidalgo herdeiro que anda sempre enchoupado en alcohol e que di que cando chegaba, cando era novo, ás festas, se me poño teso, os cans pegaban o cu ás paredes. Pero don Ramón, ai, don Ramón, é carnaval e o demo e a porca, unhas mascariñas, métense así con el. Pero teña cuidado que non lle fagan unha trampullada. Mire ben por onde pon os pés, que o mellor... O mellor que? A miña comadre non é ningunha trampulleira. Ela é unha muller de ben. Moi honrada, por certo. E se non, que llo pregunten ao portugués. Abonda, Leria, abonda! E voume, porque se non... Vaia, vaia, divírtase ben, meu amo. E déalle moitas memorias á marquesa das Filloas. As memorias non enchen. Déalle cartiños, cartiños, si? Meu carabel de ouro. Dalle leiras e piñeiros. Don Ramón consegue soltarse do demo e a porca e segue avanzando bambeante. E aló, non moi lonxe, nunha casoupa, queridos oíntes, poden imaxinar vostedes a Micaela e o portugués que falan a carón da única fiestra. Don Ramón anda toliño por min. E pouco a pouco irá caendo todo canto ten nas miñas mans. E nas miñas, non esquezas o trato. Ai, o noso trato é casar despois. Ai. Parece que abriron a cancela. Será don Ramón? Será o rapaz. Déixame asexar pola fiestra. Ai, nunca Deus me dera. Anda, condenado. Agóchate, que velaí vén don Ramón. Voume pór detrás da cortina, a ver se acabas dunha vez e o ximpas fora de seguida. Mira que o vello pode facer a nosa felicidade. Déixame a min e ten paciencia, corazón. Voulle falar por a fiestra. Podo entrar, Micaeliña? Vostede tolea, don Ramonciño. Se ando na boca das xentes pola súa culpa e aínda me quer perder máis. Non lle mandei dicir que non viñese hoxe? Non podo deixar de verte. Pois o que hoxe ben podía quedar no pazo e non vir a comprometerme. Que unha é moza solteira e a conduta logo se perde. Se a perdes por min, estou disposto a pagala. Queres todo canto teño por ela? Non che podo ofrecer máis. Se me das outro bico, regáloche outra leira. Nunca lle din un bico a ningún home. Déixasme entrar na casa? Non corra tanto, don Ramonciño. Vostede agarde por min ao pé da cancela, cando remate o baile. Canto te quero, Micaeliña. E non se esqueza do ofrecido, porque unha é pobre de todo e non quixera andar a pedir cando chegue a vellez. Quen sabe se todo canto teño será para ti. Agora váiase, si, don Ramonciño. Que hoxe é domingo de entroido e pode velo a xente, e despois todas son faladeiras. Si, muller, si. A xente de aquí é moi ruín. Xa me vou. E deica a noite, Micaeliña. Vaia con coidadiño. E xa sabe no que quedamos. Adeus logo. Adeus, si. E alá vai don Ramón feito unha esponxa. O portugués sai de detrás da cortina. Non te queixarás de min. O que é ese vello pódeche ramplar con todo cuanto ten. E despois nós... <laughs> Non traballas mal, non, abufé. Todo isto fago por ti, ladrón. Cada bico unha leira, non está mal, pois o que é polos que me deches a min, pódeslle pedir ao pazo. Dáme unha aperta, meu lacazán. E a ti min, a min outra, meu repoliño. Buscando está no meu coração. Eu son como os xuxameles, ai que esse o meu avião. Vira, vira que vamos bailar. O vira, vira que vamos casar. O vira, vira que vamos bailar. O vira, vira que vamos casar. Meu portuguesiño. Miña galeguiña, oh, cuánto bonita é a Galiza. Bueno, aquí estaban Vicky Zas, Antón Cortizas, Micaela e o portugués. Imos poñer uns fragmentiños, construir aquí entre todos, do terceiro lance, que é o último. Agardo que vos guste tamén. Gústanche, Pimpinela. Pero ti non podes estar cun vellonqueiro, porque tes alma espiñada por un mozo. E xa sabes que tamén o mozo anda toliño a contar estrelas polo teu amor. Tráioche un pano con dous corazóns atravesados, que son os nosos. É moi bonito. Lémbraste cando me deches o si? Foi o día de San Xoán. Olías a malvas e a rosa e a mazás do paraíso. Ti tremías e eu tremía. E dende entón xa non houbo máis mozas para min, nin máis mozos para ti. Dime que me queres, Pimpinela. E por onde acaba de marchar o mozo, veloz e botando fume, vén chegando a modo o señor Fuco, un vello carcamán namorado, no seu derradeiro esforzo, con algo embrollado debaixo do brazo. Boas noites, Pimpinela. Boas noites, señor Fuco. O vello abre o paquete que leva e saca un fermoso pano. E logo outro, tras outro. Un total de cinco. E despois vai sacando tamén un tras outro. Gústanche, Pimpinela. Este cáeche ben e este tamén. E mira que este, outro máis pa que teñas onde escoller. E mira este corte de seda. Tamén quero que fagas unha chambra, e como non sei o teu gusto, trouxenche cortes de seda en diferentes cores. Velaquí tes onde escoller, para que te luzas o día da festa. Para que sexas a moza mellor vestida da parroquia. Son cativeces. É demais, señor Fuco. Pois se quixeses encher de ledicia os poucos días que me quedan e te aviñeras a cerrarme os ollos na hora do meu pasamento. Miña nai tamén quer. E pasou o tempo. O vello Fuco casou coa Pimpineliña. Pero un día chegou o noso compañeiro de sempre, o señor Morte. Roncar e fungar, sufrir, éche o que hai. O vello despíndose rosma cousas que non se entenden. Unos patuquitos. Cando se queda en camisa e vai sacar os pantalóns, apágase a candea e o cuarto queda ás escuras. O vello escoita cantar. Dime, casadiña nova, como che vai de casada? O meu home está moi vello, non me sirve para nada. O vello Fuco parece escoitar a Pimpinela contestando ao mozo. A fiestra ábrese pouco a pouco e o luar vai entrando no dormitorio, caendo enriba da cama. Aluméase así todo o cuarto. Na cama, o corpo do vello Fuco. Na fiestra, asomo eu, a morte, a levalo comigo. Cantan por terceira vez. O vello ri. Aunque me vexas casada, non me perda o cariño, que podo quedar viúva e mais sei casar contigo. Que podo quedar viúva e mais sei casar contigo. O vello ri ata que consigo levalo comigo. Cando teño xusto ao pé da fiestra a piques de desaparecer, nese momento entra Pimpinela. Escoiten os seus lamentos, que comenzaron na noite na que me veu na fiestra e foron medrando co lento paso do tempo. Meses enteiros que pasan sobre as súas queixas de viúva desconsolada. Ai, tantos panos rameados, tantas chambras de seda, tantas cintas do pelo como teño, tantas huchas de ropa fina que non puxen, tantos armarios de Holanda en folla. Todo guardado con chaves. Todo. Os anelos da miña mocidade dentro do peito, o meu corazón agrilloado. Non abondou con ser a súa muller, pasar noxos e fusquiñas á súa beira, permitir que as súas mans tocasen a miña carne, chorar por el cando se foi para sempre. Non, aínda teño que ser viúva dun vello. E así un ano cos ollos no chan, vestida de dolorosa, enloitada por un home que nunca quixen, enloitada como os corvos do monte, como os corvos. Ai,. Quen me dera lucir os panos bonitos, entrar nas romerías vestida de maio, cuberta de flores, mostrar as miñas alas e ser solteira outra vez. Ai, quen me dera falar co mozo que levo no corazón, miralo tan sequera. Pano que me regalaches aquí o teño, pano cativo que tes catro puntas para magoarme, pano branco que aínda non fuches ao río, pano que dorme sempre na lentura do meu seo. Dille ao meu amor que teño soidades, dille que quero mirarme nos seus ollos, dille que non baile nin cante, porque estou de loito. Ata aquí a mostra. Grazas. Ata aquí a mostra do noso traballo, o serial radiofónico ao principio, os dous primeiros capítulos e o último, o número 16, están adicados á figura de Castelao, así que agardo que tamén vos gusten. O resto do corpo da serie, pois están estas fantásticas persoas que poidestes escoitar aquí en directo e tamén en diferido. Podedes imaxinar o ben que o pasamos facendo esta obra, así que grazas por disfrutala. Adeus.